polos bellos tempos, Capitol. Bézanos ofrecéndoche os mellores almorzos para comezar o día e os momentos máis doces coa nosa escollida chocolatería e xeadería. Ese lugar tranquilo onde conflúen o trato amable e cercano, inmerso na zona bella de Chantada. Este sábado, ás 12:45 da noite, humor como monologuista de Comedy Central Alberto Montes, coa entrada de balde. Ven o Café Capitol, polos bellos tempos. Si no podéis ser listos, al menos sed modernos. O actor e monologuista Alberto Montes estará este sábado en Chantada. Será nunha actuación no Café Capitol, ás 12:45 da noite, co show galego Pode Selo Calquera ou... A entrada será de balde e o monólogo achegarase de xeito cómico os estigmas e tópicos que marcaron o xeito de ser dos galegos co fin de valorizar as nosas diferenzas. Alberto é actor, guionista, director e locutor, entre outras facetas. E di a súa nai que non fai nada, como ela apunta, en tono irónico. Formouse como actor en Barcelona e ten experiencia no teatro profesional, infantil e de rúa, en varias curtas e tamén con pequenos papéis en longametraxes como a Rec e El Olivo de Iciar Bollaín. Colabora en programas televisivos, publicidade e leva máis de 7 anos como monologuista en salas de todo o territorio estatal. E o que é máis importante, este sábado estará en Chantada para facernos rir durante o seu show. Llamáis vosotros, ¿no?